un grabado feito a partir dunha fotografía de Prósperi, gobernador civil. E eso tamén é unha fotografía de Prósperi e faise o dibuixo a partir del. El anuncia na prensa que traballa todos os días, incluído o domingo. Entón, vámonos poñer na cousa máis humilde do mundo, que solo faga unha foto diaria. Iso son 365 fotos. E en 30 anos son 10.000 fotos. Onde están? Trátase de reconstruir a historia duns dos fotógrafos que son pioneiros na fotografía en Vigo. Un fotógrafo italiano que ven do norte, Filippo Prosperi, e a súa muller, que é pontevedresa, Cándida Otero, que son ademais os que posteriormente darán lugar ao que se coñece como Arquivo Pacheco. Estes fotógrafos sirven para construir o noso relato local, o noso relato familiar no sentido máis amplio, desa sociedade dese momento, en donde se plasman unha serie de necesidades, pois tamén ten moito que ver cos símbolos, ten que ver co poder, ten que ver coa división social, coa estratificación, con algo que probablemente comentaremos máis tarde, que é a división de xénero tamén, é dicir, ten que ver con todo o que flúe na sociedade. Filippo Prosperi, sábese que el foi traductor de Shakespeare, e entón, pois, en definitiva, era eso que chama Giselle Freund xente pertencente á Bohemia, e neses primeiros momentos da fotografía, pois era unha persoa deste perfil, unha persoa culta e que facía fotografía de calidade e que con o seu estudio chegou a ser do mellor de, seguramente o mellor de Vigo e dos mellores de Galicia. Cándida Otero, pois, é a súa, por decirlo así, a súa compañeira anónima, porque de maneira sistemática a prensa a denomina como a señora de Prosperi. O propio estudo chamábase Fotografía Italiana de Prosperi e Señora, e cando Prosperi morre, que ela continúa o estudo, ela pasa a ser viúva de Prosperi. De todas maneiras, sábese que ela tamén facía fotografía especializada esencialmente en nenos e en nenas, e de feito na chamada así exposición regional, pois ela gaña unha medalla da mesma maneira que o propio Prosperi gañara outra medalla. Quer dizer que ela tamén era unha boa fotógrafa, polo que parece. No caso dese momento, para a época, evidentemente ser unha profesional, dedicarse a unha actividade laboral remunerada non era, digamos, o apropiado, non era algo que se fomentase entre as mulleres de certa clase social, non? Así que as mulleres que traballaban, obviamente, eran as mulleres de clase baixa, basicamente, non? Incluso nos espacios artísticos, de creación, as mulleres estaban invisibilizadas. Pois aí tamén hai división sexual do traballo dentro dos propios traballos. Así que vemos como as mulleres, en este caso a coñecida como viuda de Prosperi, facía uns traballos, fotografiaba fundamentalmente criaturas, digamos, nun segmento máis blando, para o que se supón as mulleres teñen outra sensibilidade para o foco e a mirada, e o seu esposo e posteriormente Pacheco, pois se dedica a outro campo da fotografía moito máis amplo, aquelo que se queira dedicar. Porque de alguna maneira ese período da historia da fotografía é a explicación e a visualización do punto de vista documental de como era a nosa cidade e tamén como era a nosa sociedade. No caso dela, a condena probablemente máis acentuada foi a propia negación da obra. Negación na que moitas veces participaban as propias mulleres de acordo coa mentalidade dominante, é dicir, non se facían elas mesmas visibles porque preferían seguir traballando un pouco na clandestinidade social que fomentaba ese momento para o traballo das mulleres. Así que a sombra de familiares, neste caso un esposo, ou posteriormente a sombra de socios, a súa obra permanece oculta, a súa propia vida, o seu propio nome permanece oculto, que sería un pouco as circunstancias de Cándida Otero. O estudo da figura de Prosperi é complexo porque prácticamente dos que eu sospeito miles de fotografías que el tirou prácticamente non se conserva nada, e despois as fontes de información están na prensa. A prensa do século XIX pois non está digitalizada e entón pois un ten que pesquisar xornal por xornal, día por día, páxina por páxina, e o esforzo verdadeiramente titánico. Hai que pensar que de toda a prensa do XIX, como el
El Miño, La Concordia ou El Independiente, pois prácticamente non existe ningunha, e o único que nos sirve de fío conductor é o Faro de Vigo. Se eso estuvera digitalizado e tivese un buscador, o traballo sería moito máis fácil, pero non é así, infelizmente. A construción da realidade, máis alá da realidade mesma, dende a mentalidade de quen fotografía. Claro, para iso non basta só ver as súas fotos, é necesario tamén un traballo de reconstrucción histórica e biográfica, ¿no? de quenes eran esas persoas, en que mundo vivían e como vían. Estamos a falar dun tempo que é verdadeiramente as orixes da fotografía. Hai que comprender que en 1870 só había 30 anos que a fotografía aparecera, e despois hai que comprender que Vigo non é ni Londres nin París, e polo tanto chega aquí a cousa con un certo retraso. Entón, nese momento, xa digo, sí que pode haber dúas miradas diferentes, unha, por decirlo así, máis creativa, outra máis documental en Europa, pero en Vigo, esencialmente, o único que hai é unha mirada documental. Fotografía de estudo, que fotografía pois, esencialmente de retrato, e tamén a fotografía de exteriores, que é esencialmente eso, unha fotografía documental, e en ese sentido, pois Prosperi, polo pouco que coñecemos del, non está moi lonxe dos grandes fotógrafos documentalistas ou, digamos, de fotografía directa de rúa europeos. E, digamos, de alguna maneira, por iso decía antes, o de identidade, de alguna maneira, pois, nos plantea a cuestión de quen fomos, de como chegamos a ser, e de alguna maneira, insisto, pois eso traza unha ponte entre a sociedade viguesa e, en certa medida, galega do ano 2014 e a sociedade de 1870, é dicir, dunha sociedade de case 150 anos atrás. As historias contan sempre os dominantes, desde o punto de vista dos vencedores da historia, os que ocupan os lugares para poder emitir discurso. Así que, nese sentido, é a propia cidadanía que se ten que preocupar de reconstruir o seu pasado, porque se ti non contas a túa historia, non vai contar ninguén por ti. O premio que se vai encontrar finalmente nunca é algo material, senón é que a satisfacción intelectual de aprender algo e de cara aos demais, solidariamente, desvendar algúns vectores dun tempo histórico, de unha estética fotográfica e dunha forma de ver a vida.